Protagonismo barbanzán na final da segunda Liga Galega de Bateis que se celebrou en augas da Pobra do Caramiñal. Cabo de Cruz e Chapela reinaron nesta proba. A pasada fin de semana os bateis foron protagonistas do calendario deportivo da Pobra do Caramiñal. As augas que bañan o seu porto foron as escollidas para vivir a emoción da segunda final de finais da Liga Galega de Bateis, na que competiron os mellores equipos das ligas norte e sur en todas as categorías. Entre eles houbo dous que destacaron, Cabo da Cruz e Chapela, xa que cada un pechou a súa participación con 4 vitorias. O dominio das crucenses foi case total no apartado feminino. As vermellas subíronse o máis alto do podio na categoría Levín ao superar a Cabana Ferrol e Tirán. Na infantil firmaron o mellor tempo por diante de Mecos e Tirán. En cadete a vitoria estivo máis rifada, pero ao final Cabo subiuse o máis alto do podio por diante de Vila de Cangas e o filial boirense. Na xuvenil, a mellor embarcación foi a de Mecos, que se impuxo a Cabo da Cruz e a San Bertolameu. Chapela, Robaleira e Cabana Ferrol tomaron o podio na sub-23 e na absoluta reinou Chapela por diante de Moaña e as Ferrolás. Mentres que no apartado masculino o dominio foi de Chapela e o club local quedouse en varias ocasións ao borde do triunfo. En Alevín, Chapela superou por pouco máis dun segundo a Puebla e completou o podio Cabo. Vila de Cangas foi o mellor en infantil xunto con Ares e San Bertolameu. Os cangueses repetiron en infantil, Puebla foi segunda e Tirán terceira. Mecos dominou o cadete ao impoñerse os pobrenses e a Tirán. Cabo triunfou na xuvenil ao superar a Chapela e Mecos. Tirán non deixou escapar un pelexado triunfo na sub-23 que disputou San Bertolameu ata o final e Puebla foi terceiro. En absoluta, Chapela impuxo a súa lei, Vilaxoán foi segundo e Cabo terceiro. A temporada de Bateis ainda non rematou, xa que esta fin de semana será quenda dos campeonatos provinciais.